Venga. Bueno, parte médico. Pois unha semana máis, Diego Rey é o que queda fora. Primeira oportunidade pa pintar o Leirón. Bueno, nós temos que centrarnos no que depende de nós, se o noso partido mañán contra o Villalonga. Despois dependerá do que faga o Bergantiños, e o único chance é que eles perdan, o cal é totalmente ajeno a nós, polo tanto vamos a centrarnos no que é o noso objetivo, a nosa tarea, o que depende de nós, como che digo, que é ganar o partido. Despois, ojalá así sexa. Pasa que si vemos a priori sobre o papel dos partidos que lle quedan ao Bergantiños, quizás este é o máis, sería máis propicio para pinchar. Bueno, é que todos os partidos son complicados, tanto para eles como para nós entonces nunca se sabe, non? Pero xa che digo, nós dependemos totalmente de nós, quedan tres partidos, para estar matemáticamente pois, no liderato final de liga temos que gañar dous, e despois, si o inmediato perseguidor, que neste caso é o Bergan, pois falla, pois será antes, pero temos que centrarnos no noso. Os ter dous partidos, bueno, en tan pouco espacio de tempo, non sei un pouco se a idea é rotar ou se se pode manter o bloque de Negreira. Seguimos na línea. Nas últimas semanas, desde que bueno, xa ao largo do ano sempre rotamos cada semana, pero ahora máis, porque xa che digo, nada ven a segunda parte da tempada e aí teñen que estar os 20 xogadores ao 100%, temos que evitar que haxa lesións, hai que intentar que chegue Diego Rey tamén, e parece que a evolución é boa, temos que estar os 20, é un rendimento moi alto, con minutos, con ritmo de competición, e para iso todos teñen que xogar. Polo tanto, a nosa idea é seguir participando todos. Non sei se un pouco a forma de gañar nestes últimos partidos en fora, o outro día contra o Negreira no último minuto, en Noia por remontando. Bueno, son situacións que quizás de cara non só a conseguir o título, sino de cara ao playoff que lle podan dar ao equipo un pouco de aprendizaxe, de madurez. Bueno, sí, xa o viñemos falando nas últimas semanas, aquí na casa contra o Alondras, un equipo que nos exixiu moito, fora da casa contra rivais que están pelexando por non descender, que fan partidos trabaos, pechaos, con un posicionamento defensivo moi fuerte e que seguro que son escenarios que podemos volver a vivenciar nunhas semanas. Así o traballamos, así o encaramos como un aprendizaxe, e a verdade é que o equipo está respondendo moi ben, e esperemos que nos sirva para iso, para o que ti dis. Chegado o momento, pois, se nos atopamos ese tipo de partido, pois poder sacalos adiante. Miraste así de reojo los otros grupos ou? Non me digas que non sabes quen va de primero. No, sé alguno que va de primero ya desde hace muchas semanas y con un bagaje de puntos muy grande. Lo que sí sé es que en el resto de grupos hay muchos filiales. Cuando consiga matemáticamente consigamos el primer puesto, miraremos a ver lo que hay. Es adelantar cosas que no sabemos si van a pasar o no. Es más, hasta el propio día del sorteo es una tontería mirar, porque llegado el momento, pues buscaremos información. Es adelantar demasiados plazos. Tal vez el tema de los filiales es lo que más puede asustar o puede, ¿no? Claro, sí. A nadie le gusta coger en un playoff a un filial por el tipo de campo que tenemos y el tipo de perfil de jugador y de equipo que son, ¿no? Equipos muy dinámicos que, bueno, si te toca otro tipo de rival que a lo mejor pues, fuera de casa sí que nos plantearán un partido a lo mejor más defensivo, en un campo sintético, pequeño y demás, pues después aquí siempre tienes algo de ventaja, pero con rivales filiales que tienen las mismas condiciones de campo, la misma idea de juego y demás, pues es un poquito más complicado. Bueno.